Bueno, ahora que xa sodes uns expertos facendo cálculos en circuitos, imos a ver unha maneira alternativa de facer os mesmos cálculos. Bueno, vimos que os circuitos, os elementos, poden figurar asociados en serie ou en paralelo. Entón, vamos a poñernos no primeiro dos casos no que teñamos un circuito con unha serie de resistencias en serie. Neste caso, estas tres. Bueno, para facer os cálculos de que intensidade circula, canto voltaxe perdo en cada un dos elementos, podo facer o que se denomina a resistencia equivalente. A resistencia equivalente en un circuito en serie calcúlase como a suma de todas as resistencias. Que significa isto de obter unha resistencia equivalente? Bueno, pois que este tramo do circuito que vedes aquí, R1, R2, R3, o podo sustituir por un circuito con unha sola resistencia e o valor desa resistencia será este R equivalente. Vale? Será a resistencia equivalente. Entón, neste caso, supoñede que teño unha resistencia deixademe coller o punteiro. Unha resistencia de 10 ohmios, outra de 5 e outra de 15. Bueno, pois a resistencia equivalente sería 10 máis 5 máis 15. Vale? A resistencia equivalente sería de 30 ohmios. Entón, este circuito, todo este tramo de aquí, esta zona de resistencias, podería sustituílo por unha sola resistencia de valor a resistencia equivalente. Vale? Que, como vos digo, en serie, a resistencia equivalente consiste en sumar todos os valores das resistencias que teña. ¿Sí? Que pasa se teño o circuito en paralelo? Bueno, pois o mesmo. No caso de que as resistencias estén asociadas en paralelo, como neste caso, a maneira de calcular a resistencia equivalente cambia. Obtense con esta relación. A inversa 1 partido da resistencia equivalente é igual a 1 partido da resistencia 1 máis 1 partido da resistencia 2 máis 1 partido da resistencia 3, etc, etc, etc. Vale? Se tuvera máis resistencias, seguiría sumando términos deste tipo. Entón, no caso de que tuvera esta situación, resistencia 1 de 10 ohmios, resistencia 2 de 5 e resistencia 3 de 15. Como calculo a resistencia equivalente? Pois sei que 1 partido da resistencia equivalente é igual a 1 partido do valor da resistencia 1, o sea, 1 partido de 10, máis 1 partido de 5, máis 1 partido de 15, o sea, que a resistencia 1 partido da resistencia equivalente me dá 11 trintaavos. Teño que darlle a volta, vale? Porque isto teño no denominador, entón obteño que a resistencia equivalente é 30 onceavos, vale? Bueno, entón, o sistema equivalente pois sería, en lugar de ter tres resistencias asociadas en paralelo, pois tería unha sola e o valor desa resistencia é o valor da resistencia equivalente que calculei. Fixadevos que con este sistema de obter as resistencias equivalentes podo simplificar moitísimos circuitos, porque ao final quédame un circuito con unha pila e unha sola resistencia. Vale? O único que teño que facer é esforzarme, invertir un pouco máis de tempo en calcular o valor desa resistencia equivalente en función de se teño os elementos asociados en serie ou se teño os elementos asociados en paralelo. Entón, para que lle vexades as ventaxas a esta forma de facer cálculos en circuitos, vou a resolver exactamente os mesmos problemas que resolvín no vídeo anterior, pero aplicando ahora neste caso, facendo primeiro o cálculo da resistencia equivalente, vale? Do sistema. Bueno, o primeiro problema que tiñamos no vídeo anterior era unha configuración en serie, unha pila de 6 voltios e a primeira resistencia de 10 ohmios, a segunda de 5 e a terceira de 15. Recordádeo, se queredes nas vosas notas, porque é exactamente o mismo. E a pregunta era, que intensidade circula polo circuito? Bueno, como está en serie, repito, a intensidade vai a ser a mesma en todo o circuito e a voltaxe sí que vai a ser a que varía. Pero bueno, para cambiar a maneira de resolver, pois vamos a calcular primeiro a resistencia equivalente deste circuito, vale? Sería, como está en serie, a suma das resistencias sería 10 máis 5 máis 15. Acabo de facelo na diapositiva anterior, exactamente, vale? Entón, a resistencia equivalente do circuito serían 30 ohmios. Entón, este circuito podo representalo tal que así. A pila de 6 voltios conectada a unha resistencia equivalente. Esta resistencia equivale a estas tres, vale? Este sería un sistema totalmente idéntico co mesmo comportamento. Entón, fixadevos que aquí é moi fácil aplicar a lei de Ohm. A lei de Ohm sei que voltaxe é igual a resistencia por intensidade. Entón, voltaxe, 6, é igual a resistencia
do circuito, a equivalente, 30 por a intensidade. A intensidade dame 6/30avos, o sea, 0,2 amperios, que é exactamente o mesmo resultado que obtuvemos no problema do vídeo anterior, en serie, vale? Se agora quixéramos calcular a voltaxe en cada unha das resistencias, pois aplico a lei de Ohm, como no caso anterior, vale? A voltaxe na resistencia 1 pois será resistencia 1 por intensidade, o sea, as resistencias son 10 ohmios e a intensidade 0,2, 2 voltios. Mesmo resultado que no vídeo anterior. A voltaxe na resistencia 2, pois é o valor da resistencia 2 pola intensidade. Isto dame 1 voltio. E a voltaxe na resistencia 3, pois son o valor da resistencia 3, 15 pola intensidade. Dame 3 voltios, vale? E fixadevos que o fixen ben, verifícase que 2 máis 1 máis 3 son 6, vale? A ventaxa de calcular a resistencia equivalente é que me facilita moitísimo o cálculo da intensidade en un circuito. Imos a ver o mismo no problema que fixemos no vídeo anterior coa configuración en paralelo. Entón, tiñamos unha pila de 5 voltios e 3 resistencias en paralelo, unha de 10 ohmios, outra de 5 e outra de 15, vale? Para este sistema, pola configuración eu sei que vou a ter o mesmo voltaxe en todas as resistencias, vale? E sei que a resistencia equivalente, que a calculei xusto na diapositiva anterior, é 2,73 ohmios, vale? Tiña exactamente os mesmos valores, vale? Xa o fixen para aforrar tempo nesta diapositiva. Entón, que significa? Que todo este circuito o podo sustituir por este outro, cunha pila de 5 voltios e, en lugar de estas 3 ramas, esta rama de resistencia 2,73, que é a resistencia equivalente a estas 3. Entón, como calculo a intensidade total do circuito? Pois aplicando a lei de Ohm. A intensidade é voltaxe entre resistencia, 1,83 amperios, que se vos fixades é exactamente o mesmo valor que obtuvemos no vídeo anterior, feito con outro procedimento, vale? Se quixerades calcular individualmente a intensidade en cada unha das ramas, pois aplicamos a lei de Ohm. Intensidade pola rama 1, pois é o voltaxe na rama 1 entre a resistencia 1, o sea, 0,5 amperios. Intensidade na rama 2, voltaxe na rama 2 entre resistencia na rama 2, o sea, 1 amperio. E intensidade na rama 3, pois será voltaxe na rama 3 entre resistencia da rama 3, 0,33, vale? Se sumo todo, efectivamente, vedes que o resultado da suma das intensidades nas diferentes ramas é igual á intensidade total que xa tiña calculado, vale? Entón, en función do problema que teñades e en función dos datos que vos pidan, pois pode servos útil calcular a resistencia equivalente, como fixen en estes casos, ou facer os problemas como fixen no vídeo anterior, vale? Son dúas maneiras diferentes, pero que me levan aos mesmos resultados. Bueno, pois con isto rematamos o curso, podedes facer os exercicios 11, 12, 13, 14 e 15 do boletín para practicar os cálculos en circuitos destes dous últimos vídeos e con isto, pois eso, rematamos o curso de electricidade.